A ese de Chantada afronta con gañas a vindeira xornada e máis o disputarse na casa. Os de Dani e Juan veñen dunha derrota ante o Pastoricense por 2-0 e na quinta posición da táboa queren lograr unha vitoria que siga facendo sumar neste principio de Liga. Perdemos 2-0 no campo do Pastoricense, un equipo que creo que vai ser complicado sobre todo no seu campo, nun partido no que creo que fomos dominadores do esférico, non conseguimos reducir ese dominio en ocasións claras, e iso fixo que non conseguiramos marcar. Creo que eles tampouco mereceron marcar porque apenas nos xeraron peligro, pero prácticamente na súa primeira chegada, nunha xogada algo polémica, no minuto 85 fixeron 1-0, e aí sí que se acabou o partido porque non soupemos reaccionar ben e no tempo engadido, no último minuto, marcaron o 2-0 definitivo nun partido que seguramente fora de empate. E agora, pois eso, como comentas que estamos na quinta posición da táboa, como vimos dicindo nas primeiras semanas, dicíamoslo cando íbamos primeiros, agora decimos o mismo, o importante a esas alturas non é o posto, sino o número de puntos, ata o de agora os 7 ou 8 primeiros estamos moi comprimidos, entón pois é importante estar nese tren dos primeiros postos, non descolgarse. Para iso é chave a cita este domingo ás 4:30 no Sangoñedo e ante o Bóveda. Está na zona máis baixa, pero bueno, creo que xa vai unha parte importante da tempada, case un cuarto, para que tanto nós como calquer equipo nos deramos conta de que todos os partidos van ser complicados. Xa tuvemos exemplos de rivales aos que nos enfrontamos da parte media baixa, aos que lle ganamos sofrindo e incluso non lles conseguimos gañar, co cal relaxación vai haber cero, e o que sí que vai haber é ganas de mellorar e conseguir os 3 puntos. Pode axudar o feito de tentalo na casa, onde a maior parte das lecturas sitúan en mellor imaxe ao equipo. Ata agora na casa creo que fomos superiores aos rivales agás ese partido contra Taboada que perdemos. É verdade que non conseguimos ganar os partidos con rotundidade, como mellor é certo que, por que non dicilo, que había un sector mellor de xente que esperaba que fora así, pero bueno, creo que debemos ser conscientes da dificultade que ten a categoría. Está nos costando un poquinho máis o apartado ofensivo tamén, a pesar de que estamos encantados Dani e eu co traballo de todo o equipo, pois evidentemente estamos tendo normalmente 4 ou 5 baixas condensadas nesa parcela do equipo que quizáis o mellor sí que se están a notar un pouco, pero o noso obxectivo é tratar de buscar solucións a eses hándicaps que podemos ter e tratar de dar unha boa imaxe como locais, como creo que demos no último partido na casa, esperamos continuar ou mellorar se é posible.